María, maguas, poesías gallegas. Pero están galego. Pero están pero, pero gallegas. Eh, despois, a de, de Catoria a Santiago Apóstol. Non Apóstolo, Apóstol. Eh, glorioso patrón dos galegos con ocasión do, de, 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 está escrito en galego, pero date conta que este galego é de 1902. De 1902, <laughs> de, de principios do século XX. Efectivamente. E temos aquí reunida unha serie de poesía, ¿no? poesía reunida pues de sí. Samuel Eijan. Samuel Eijan foi un prolífico escritor de comezos do século XX, Ele naceu no 1876, Eh, tomou os hábitos no 1890 e foi destinado a Terra Santa pero en dúas ocasións distintas el volveu e en dúas ocasións distintas, por exemplo, foi quen levou aquí o dire... bueno, a dirección, foi o director do, do, eco franciscano eh, ten máis de 100 obras escritas do todo tipo, é de dicir, el fixo traducción, ensaio, poesía, narrativa de todo, de todo e neste caso esta obra reúne toda a súa poesía en galego eh, din eh, as crónicas da época din que que a súa poesía está a altura dos mellores autores do seu tempo. En, en, Pero si sí é certo que eu creo que é bastante descoñecido, non? Entón neste caso, século eh, principios do século XX. Principios do século XX, sí. Neste caso, eh, Armando Requeixo e Francisco Leira son os encargados de facer esta recopilación e esta edición e darnos a conhecer eh, e darnos a poesía, a conhecer, de este, efectivamente, desta de de Deste de autor que pertenceu á Real Academia Galega, ao Seminario de Estudos Galegos. Eh, bueno, Vamos, creo que non no foi calquera no nas era... letras e sobre todo nas letras galegas, pois creo que e neste caso ademais, o que reúne, a ver si son, creo que catro obras entre foi realmente a, a obra que ten escrita de poesía en galego, que son Máguas dúas, Maguas en 1902 e Maguas de 1913, Daí Alma, Froliñas de San Francisco e outro que engloba distintos poemas. Bueno, pois pues eu creo que a parte de non, está mal, eh? non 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 está mal si sobre so, todo. Isto é so só a súa obra de poesía. Bueno, che, que, bueno, temos que decir que ten unha introdución que nos sitúa a a obra e a vida do do autor. Pero creo que está ben coñecer esos autores que escribiron en galego nunha época en que non era creo que se lera le sí. eh, moi complicada e que moi que seguro que é moi desconocido po público en xeral. e sobre todo a poesía, o que decimos sempre que hai que empezar a ler todos os xéneros para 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 que nos gusten, para porque creo que a poesía forma, xa digo sempre que eu non sei ler poesía, non me non me aprenderon a a leela. Entón, non é que non bueno, me guste, gustame ir... sí, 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 pero bueno, bueno, teño que pouco pouco máis traballo, máis traballo que que outro xénero. Pois pues xa saben que recomendamos de Samuel Eijan, Poesía reunida, non perdan estos versos en galego, o galego de principios do século XX.